Claro, ti que farías se tes a oportunidade de facer unha música eh, sobre unha lenda que ocorreu onde ti medrache de pequeno? Ben, a novela é unha auténtica maravilla. Penso que se María Solar estivera en outro país, pois xa vería unha película feita. É un libro moi cinematográfico, un libro que os pequenos e os maiores déxate enganchado, non? É un libro moi noso que recupera unha parte da historia de Galicia que non sabemos explotar, digamos, económicamente ou culturalmente, audiovisualmente, non? Temos unha historia tan rica en lendas, tan rica en escenarios, en localizacións, e aquí estamos, non? Facendo o mesmo de sempre. Non sabemos tirar de todo ese potencial que temos. Isto continúa onde remata a lenda, claro. Non? A lenda, sabes que ti és moi coñecedor desa lenda, non? A lenda remata cando ela se fai o cristianismo, claro. Danlle sepultura ao apóstolo e tal, non? Entón, a partir de aí, que lle pasa a Raíña Lepa? Que problema topa co seu pobo? A quen lle pide axuda? Pide axuda, neste caso, pois, a ficción as meigas, non? Que forman parte dos castros, da terra, da maneira de vivir. Sí, un día falando con Julio, amigo, socio, bueno, moitas máis cousas, non? Alma xemelga. Pois tivemos aí un proxecto entre maus que íamos seguir esta técnica e ocorriusenos unha cousa, non? Por que non completar todo este audiovisual, toda esta música con algo máis, como che diría, darlle un pouco de audiovisual a unha lectura, non? Entón ocorriusenos facer este proxecto que sería, pois, estaría baseado no que son os libros con pop-ups dos rapaces, non? Con troquelados, pero decidimos complementalo grabando actores reais con croma, e despois eses actores reais estarían dentro do que é o libro. Entón pareceunos un xeito moi fermoso de facer un book trailer para un libro como este, por todo eso de literario que ten, todo ese papel recortado nada máis, non? Algo tan sinxelo que pode facer tantas cousas. Así que contactamos co grupo Chávego a través de Julio, que foron xente encantadora. A partir de aí montamos set de rodaxe, rodamos, xuntamos unhas 20 persoas máis ou menos, entre meigas, pequenos, discípulos, raíñas e un montón de cousas máis, e lanzamos. Agora estamos en postproducción e esperamos ensinárvolo dentro de ben pouco.
Lupa, cando fas así pareces moito de Coristanco que está vendendo.